Ola, son Ainhoa de terceiro de ESO e hoxe vou facer o book trailer do libro 22 segundos. Este libro comeza dicíndonos que unha nena chamada Xela quere vestir como os rapaces e xogar ás mesmas cousas que eles, pero súa nai, Adela, non está de acordo con ela e sempre lle fai levar o pelo recollido nunha coleta, a pesar de que a ela non lle guste. A ela sempre lle gustou xogar ao fútbol nos recreos, pero cando entraron a quinto de primaria só podían xogar os do equipo de fútbol, así que un día ela decidiu ir falar con eles para xogar, pero un neno impediullo, porque, según el, só podían xogar os do equipo de fútbol e, ademais, ela era unha nena e non podía xogar. Un día chegou unha nena nova, coa que se entendía moi ben e fixéronse moi amigas desde ese día e volvéronse inseparables. O seu nome completo é Eva Menjuto Rial. Naceu en Sanxenxo o 8 de maio de 1975. Ela gañou algúns premios, por exemplo, en 2021 o Premio dos Clubes de Lectura do Plan Lía de Bibliotecas Escolares e 4 veces o Premio Follas Novas do Libro Galego, un en 2022, un en 2021 e dúas no 2023. Ela tamén fixo libros como A Casa da Mosca Chosca en 2002, Corre, corre, cabaciña en 2006 e A ladroa da biblioteca de Meirás en 2022. O meu personaxe favorito é Ramón, que é o avó de Xela, porque sempre apoiou a Xela, sen importarlle nada máis. E tamén leva todo sempre con humor, independientemente do mal que estivese el. Sempre intentaba sacarlle un sorriso e sempre daba cara por Xela cando necesitaba e tamén a consolaba cando estaba triste. A min gustoume moito o libro, porque serve para poñerse no sitio das persoas que pasan por iso, xa que fai uns anos era moi mal visto. Tamén me gustou moito en si a historia, porque é moi bonita, sobre todo cando súa nai, seu avó e Ana o apoiaron nas súas decisións cando máis o necesitaba, polos comentarios da xente. Adeus!